En tempos, seica en Covas, no concello de Meaño, a romaría do San Bieito de Palermo reunía a milleiros de devotos. A festa foi pouco a pouco vindo a menos, pero agora un grupo de veciños está a traballar para que a festividade de San Bieito Negro volva a gozar do esplendor que tiña no pasado. Detrás desta iniciativa está a Asociación Cultural Santa Cristina de Covas. Que acudan aquí, pois como facían fai décadas, os nosos avós e nosos pais, pois milleiros de peregrinos, e que acudan á misa, que é un santo moi milagreiro, e recuperar, porque é unha forma de que as tradicións vivan e que perduren de xeración en xeración. E para recuperar esas tradicións e manter viva a nosa identidade, a organización está a preparar unha intensa programación para o martes de Pascua, que este ano é o vindeiro día 22 de abril. Ademais da parte relixiosa, con misas a mañá e a tarde, a procesión coa banda de gaitas con Doxido, haberá hinchables para a rapazada, as tradicionais poxas e, por suposto, unha polveira. Es mi tercer año en esta comunidad parroquial, es el tercer San Benito que celebro y hemos querido irle poniendo un poco de alegría y de gozo a esta festividad para que los atrayentes que más de lo espiritual también representan y simbolizan el don de la fraternidad, el don de la amistad y sobre todo el don del compartir, pues se haga especial en ese día martes de Pascua. Na presentación desta romaría participou tamén o alcalde de Meaño. Carlos Vieitez felicitou a organización por este gran esforzo para tentar devolverlle o esplendor a esta romaría do San Bieito de Palermo de Covas. Tomou esta iniciativa de recuperar unha tradición que me comentaban aquí os máis maiores, me comentaban que antigamente comían por as zonas próximas aquí da iglesia e os propietarios das parcelas cortaban o alcacén así, cortábano para que non o tumbaran. Entonces, non chegar a ese volumen, pero sí intentar recuperar. E darlle gracias tamén ao señor cura por colaborar, digamos, nesta iniciativa. Entón, combinaríamos a parte religiosa, digamos, coa parte un pouco máis laica. Así que xa saben, se o luns de Pascua, devotos e festeiros, temos unha cita na Romaría das Cabezas, o martes tampouco podemos faltar a do San Bieito de Palermo de Covas.